O Concello de Noia inicia mañá mércores día 10 de xullo as actividades de verán de cine coa proxección da película Campeones do director Javier Fesser. Esta proxección terá lugar na Praza do Tapal ás 11 menos cuarto. A película inclúese no marco do programa Visións da Rede Cultura da Deputación. Ata aquí as novas do día, deixámolos agora co bloque deportivo. Pasen boa noite.